O sol mandou nesta xornada de moito movimento neste mercado das flores de Cambados, instalado na praza de Feciñáns. Aquí, máis dunha vintena de floreiras danse cita cunha máis que ampla variedade de flores, ramos e centros para lembrar os que xa non están. A edición deste ano, polo que nos contan, está funcionando moi ben. Hai bastante ambiente, onte sobre todo vendeuse moito como se fora o día da víspera de difuntos. Hoxe tamén se está vendendo bastante ben porque o tempo xa acompaña máis, entón a xente pois anímase un pouco máis a salir. Pensamos que a xente iba a ser máis reacia a hora de comprar, pero non, moi ben, chegado o día, a xente comprou, bueno, moi ben, a verdad que pensamos que iba a ser malo, pero moi ben, saleu o ano moi ben, sí señor. Chova ou non, o certo é que son moitos os que apuraban hoxe a tregua meteorolóxica para chegarse ata este mercado. Non levo un, levo 6, así que fíjate ti. Vai así pequeniño, a tarde voume para lá, comprarei xa por alá por Noia ou por aí, que conozco o sitio. E os prezos subiron un chisco, pero iso non é impedimento para engalanar as tumbas en datas tan sinaladas como Todos os Santos e Defuntos. Un pouquiño, chégalle ben, chégalle ben. As floreiras recoñecen que os prezos subiron, pero que así e todo, en comparación a como está todo, ese incremento non é tan acusado. Sube un pouquiño, a ver, nos o que estamos facendo e os centriños pequenos mantemos o mismo precio que o ano pasado e os ramos igual e nos centros grandes pois notase un pouco máis. A rosa está un pouquiño máis cara que o ano pasado, pero o resto, a flor como é da casa, pois máis ou menos teñen o mismo precio. Como el año pasado, 25, 30, 35, un pouco de todo. En canto a gustos, como sempre, o crisantemo é o gran protagonista xunto con outros clásicos como as rosas. Gaña peso o centro xa comprado por comodidade estética. Vai un pouco pola uniflor, sempre o pompón, a rosa tamén triunfa moito, e o crisantemo si é o produto estrella. Los centros pequeños eso es lo que están llevando más que nada, porque con el tema de la lluvia y tal, llevan los pequeñitos. A xente pois ven e compra centro e tamén compra flor solta. Os primeiros días máis ben a xente ven por flor solta, sí. Aínda que moitas persoas son partidarias de facelo coas súas propias mans, outras teñeno claro. Máis cómodo, eu tamén non sei facer bonitos, pero se vou a comprar as flores, vamos a valer o que valeu isto, co tarro e con todo. Así prefiero xa que traballen elas e jano eu. As floreiras destacan a comodidade dun mercado como este nun espazo privilexiado e baixo carpa. Lonxe quedan aqueles tempos nos que vendían as flores á intemperie diante do centro de saúde. O mercado das flores de Cambados botou hoxe o seu peche logo de 3 intensos días de actividade.